Se acepta a proposta do Grupo Parlamentario Socialista na que pedía que se guardara un minuto de silencio, escrito que foi dirixido á mesa do Parlamento e que, polo tanto, habendo acordo de todos os grupos, acabo de falar ahora con todos os portavoces, vamos a guardar un minuto de silencio dentro do que era a proposta que vostedes, co Grupo Socialista, propoñía. Gracias. Acabamos de guardar un minuto de silencio nunha declaración que condenaba o xenocidio en Gaza. Perfectamente conscientes. E tamén perfectamente conscientes, como todo o pobo galego, que vostedes serán sempre, e xa máis, incapaces de condenar os asesinatos de Hamás. Aí está a diferencia entre un grupo e outro, entre unha Galicia maioritaria e a súa Galicia.